top on the locker room for both sides. Cada detalle, cada palabra, todo tiña que sumar nunha noite no cosa recibía posto en pé a volta de Costas Basiliades. O grego foi un aliciente engadido a un partido taquicárdico. De inicio máis pizarra que básquet para pechar un cuarto con empata de 17 puntos. No segundo, Obradoiro ofreceu 10 minutos de baloncesto memorable. Duro atrás e impoluto adiante. A desgarbada figura de Imantas Bencius reventou os audímetros dun pabellón que celebraba a cada canastra como se fose a última. O lituano liderou o vendaval ofensivo. O Obradoiro anotaba 6 triplas de 7 intentos e 22 de 22 tiros libres. Con estes guarismos, a diferencia no marcador situouse nos 21 puntos ao descanso. Sito Alonso consultou coa pizarra. Se vella que atopou a solución adecuada, porque ten xogadores de gran calidade. Bilbao volveu ao encontro. O Obradoiro vivío dos tiros libres. Unha tripla de Caloiaro deulle vida nos minutos finais do cuarto. Nos derradeiros 10 minutos, os santiagueses apagaron sellas luces. Tiraron 16 puntos de vantaxe. Con 40 segundos por xogarse e gañando de 6, concederon 2 triplas abertas. Empata 77 puntos logo dunha canastra fora de tempo de Kolejnikov. Na prórroga, Imantas Bencius, con 10 puntos, escribiu a súa particular historia e quizáis a do futuro do equipo e a súa afección. Que viva o baile. Clasificación.